Boas noches. Boas noites. Boas noites. Bueno, a ver, Pepe, ti que eres galego, catalán ou como é a historia? Yo nací en Vilaixoán de Arosa, en Villagracia de Arosa, pero moi concretamente en Vilaixoán, que é unha zona moi especial, moi rica espiritualmente e unha zona tremendamente vital, tremendamente enérgica de la zona de... Non tiene nada que ver con Villagracia. No. Entonces, soy de Vilaixoán de Arosa. Lo que pasa é que yo marché, como tantos gallegos, ¿no? Desgraciadamente, me fui de aquí cuando tenía 5 años, debido a la profesión de mi padre, que era marino mercante, y entonces nos instalamos en Barcelona en el año de gracia.